agora imos coñecer un dos negocios máis novidosos da zona bella. Da man do empresario Miguel Anxo Rodríguez, materializouse en Compostela unha idea rompedora e 100% made in Galicia. Isto é o Empanadilla & Company. Bueno, presento vos a Miguel Anxo, ele un pouco ideólogo detrás da idea do Empanadilla & Company. En que te inspiraches para crear este lugar? Bueno, básicamente en facer un negocio que tuvera elementos diferenciadores do que hai, non? Bueno, apostando por comida de calidad, con un equilibrio no prezo, básicamente, e con a decoración que xa pode ver, non? Que está, bueno, pues, un pouco fundamentada nunha década que todos recordamos, que son os 50, non? Tiene un rollo Peggy Sue, así que está gracioso. Yo creo que un poco retro, así tipo años 50, 60. Está bien. Sí, es muy bonito, sí, sí. Gústame mucho. Efectivamente, a estética é algo que non pasa desapercibido no Empanadilla. A través dela, poderedes respirar un pedaciño de pura esencia norteamericana con corazón galego en pleno casco histórico. Pero o carácter multicultural deste lugar va moito máis alá. Os seus beneficios nótanse principalmente no plano gastronómico. Miña dona é de orixe dominicano. Alá, o tema das empanadillas é unha cultura. Ademais, paradoxicamente, eles siguen facendo a masa que levou Colón alá, non? Que era o que tiñan no barco, é dicir, boa fariña, auga, sal e unha gota de aceite de oliva, que eso, son os componentes dunha masa nai, non? Nos recuperamos esa maneira de traballar e logo botando o produto de calidad dentro, non? Creo que a xente quería. A xente, como veredes, son os que máis entenden destas cousas. Ademais, todos os alimentos que acompañan a esta masa teñen denominación de orixe e a distinción de calidade propia do xénero puramente galego. A tenreira, os mexillóns ou o queixo de Arzúa son só algúns exemplos. É un proxecto 100% galego e, ademais, todo o que aquí se pode degustar é feito en fresco, buscando recetas antiguas e innovando en outras. Como describirías ti as empanadillas deste lugar? Boísimo, o sea, a carne de vacuno estaba boísimo, non era moi fuerte, a veces que son cousas aquí da terra, están moi boas. Pedín unha pizza que se chama Tuntún, que leva atún, tomate e pemento, estaba moi rica. Empanadilla e patatas. Todo moi bueno. La empanadilla, la verdad, es que estaba moi rica e la pizza tamén. Yo he pedido unha pizza que se chama La Nuestra, que realmente tiene un equivalente en empanadilla, que é la gallega. Empanadilla galega e empanada. Unha de vacuno e outra de porco. Moi ricas as dúas. Estamos probando, é a primeira vez que vimos, o trato foi moi amable, o señor moi simpático e chamou-nos a atención o rollito de pulsar o botón, esperar a que te chamen e se prenda a luz, sabes? Diseñaxedes un sistema curioso incluso para ir a pedir a propia comida a barra. Como funciona? Bueno, nos aquí, un pouco pola cantidad de afluencia de público que temos, considerábamos que, bueno, a xente non debía de esperar moito pola comida. E o que fixemos foi copiar un sistema que nos vimos que funciona moi ben en América, que se chama de semi-espera. É dicir, a xente pide no lineal, dáselle, adiántaselle a bebida, colleselle a comanda e dáselle un disco de color electrónico que se levan ca bebida. Séntanse tranquilamente, leen unha revista, charlan mentre se lle fai a comida, e cando ese disco se ilumina e pita, bueno, traen o disco e damos a comida. Que aburrido chegar a un sitio e ter que estar sempre a merced dos gustos musicais do seu propietario. Isto aquí non pasa. No. Temos o local máis democrático musicalmente que hai. Aquí podes escoitar desde Paquito el Chocolatero hasta o último éxito pop ou indie, non? Un sistema que se chama Pleita PP, que é un software que lle permite a xente programar a música mediante o seu smartphone no local. Xa vin o cartel que pon aí que tens que descargar unha app e xa pos as túas cancións. Conectaste na wifi do local, buscas a canción que te interese e podes poñela aí. Está moi ben, polo menos estar cos amigos, pos a música que te gusta. Me parece moi gran idea. Moita xente cae no erro de pensar que este local é a franquicia compostelá dunha cadea de alimentación xa existente.
pero a realidade é máis ben ao revés, pois o noso é o primeiro empanadilla and company do mundo e podería ser agora cando comece a súa expansión. Esta é a primeira e agora estáse para abrir en Coruña, en Vigo, en Palma e dous en Madrid. Noticia en exclusiva, No empanadilla tamén se poden degustar copas elaboradas. Aquí contan con combinados exclusivos na cidade e todos poden ser degustados baixo unha mesma tarifa plana. Creamos unha tarifa plana, poñendo grandes marcas premium, con tónicas premium, con vos whisky, rones, enebras, etc., cun precio único. Entonces, tomes o que tomes, sempre va lo mesmo. Ter esa iniciativa dentro do mundo das copas ser un local de primeira copa. Se vos tamén queredes variar as vosas rutas habituais e vivir novas experiencias, recordade que no número 21 das Casas Reais hai un equipo de profesionais que vos teñen preparada unha proposta sorprendente.